Sí, Pepe. Bos días a todos. Querido público, pais, avós, compañeros, profesores, bos días. Estamos outro ano máis na Casa de Cultura do noso concello de Mazaricos para asistir a este festival de Nadal. As actuacións dos amigos e amigas do noso colexio. Teremos premios e bailes. Actuamos todos, todos. Empezamos xa, María. Déxate de lerias. As súas ordes. Para empezar este festival, os pequerechos de 3 anos, os alumnos máis novos do colexio, van facer a súa particular interpretación dun baile musical adaptado a estas festas. Premiaremos o seu esforzo con un forte aplauso cando o maten, porque seguro que a todos nos vai gustar. A actuación, os nenos e nenas de 3 anos de Pepeira Picota van nos cantar e bailar el arbolito de Navidad. Sí.